A música clásica volverá a resoar polos rincóns de Vilagarcía. O Concello repite a súa aposta polo Clas Clas, o festival que naceu o ano pasado e que entre o 27 de xuño e o 6 de xullo terá segunda edición. Vilagarcía ten que ser un referente. Cando falamos de promoción turística, cando falamos de exportar Vilagarcía ao exterior, son eventos como este, unha cidade dinámica, unha cidade asociada á cultura, unha cidade asociada á música. Son este tipo de eventos os que nos diferencian e nos distinguen de calquera outro sitio de Galicia, de España e de, permitidme, casi do mundo. O programa está formado por 14 concertos. 4 celebraránse nos Pazos de Rubianse da Golpelleira e serán de pago. Os 10 restantes serán de carácter gratuito e 4 estarán dirixidos a colectivos sociais específicos. O festival se desenvolverá en espazos singularmente importantes da nosa cidade, tanto no Auditorio Municipal e no Salón García e na Praza da Peixería como espazos públicos de xestión pública directa e despois nos pazos de Rubianes e de Agolpelleira, que xa vos mencionei, e na Igrexa de Santiago do Carril e tamén na Igrexa de Sobrán, no que acudiremos para realizar un dos concertos da vertente social. Este ano gañan peso os músicos máis novos, moitos deles de recoñecido prestixio internacional. Ademais do aumento de días de festival, outra das novidades desta edición chegará xa na gala de apertura, coa actuación o 27 de xuño da Orquestra Sinfónica de Galicia. Ofrecerá un concerto inaugural do festival dirixido por Guy Brownstein, que é o noso director artístico, no que participarán 3 destacados solistas internacionais, unha violinista e unha soprano e un barítono, polo que introducimos dúas cousas este ano no Clas Clas, que é a participación dunha grande orquesta e tamén a especialidade de canto. As entradas para os concertos do Pazo de Rubianse da Golpelleira sairán mañá á venda. Poden atoparse na web de etiquetea.com a un prezo de 14 euros máis gastos de xestión. No resto, a entrada será libre ata completar aforo.